Vivimos nun planeta heteroxéneo nos que podemos atopar extremos en case todo. E imos descubrir algúns dos lugares máis extremos e incribles deste planeta. Imaxínaste vivir a unha temperatura media anual de 35 graus. É o que pasa en Dayol, en Etiopía, o lugar considerado como o que rexistrou a temperatura máis alta nun lugar poboado. Chegouse aos 64 graus no verán. Así que se vas pasar por ali, lembra levar abano. Sabes onde queda o lugar máis frío? É un pobo de 400 habitantes en Siberia, o Imyakon. Ali só teñen temperaturas positivas durante 5 meses ao ano. Pero iso non é todo. En inverno chegaron aos 71 graus negativos. Pero ollo, o nome deste pobo significa auga desconxelada pese a que pode parecer contradictorio polas temperaturas do lugar, o nome refírese á auga dos mananciais. Camiñar pola auga. Un soño? Non. Ou non. O Mar Morto atópase a 417 metros por debaixo do nivel do mar no seu punto máis baixo e é o punto máis baixo da Terra. As súas augas caracterízanse pola súa alta salinidade, que nos permite flotar sen afundirnos. E que o seu nome non te engane, non é un mar, é un lago. E agora imos vos facer unha pregunta de exame, cunha altura de 8.850 metros sobre o nivel do mar, cal é o punto máis alto do planeta? Sí, o Monte Everest. Este pico marca a fronteira entre China e Nepal e recibiu o seu nome en 1865 na honra do xeógrafo galés Ure Everest. Estímase que case 3.500 persoas subiron ao cumio e 216 persoas perderon a vida no intento. No Parque Nacional Auyuittuq, no Canadá, atopamos a maior caída vertical do mundo. Atópase no Monte Tore e ten 1.250 metros de caída cun ángulo de 105 graus. Desde que se ascendeu por primeira vez en 1953, convertiuse nunha gran atracción turística. E falando de caídas verticais, falemos da cascada coa caída vertical máis alta do planeta, o Salto del Anel, en Venezuela. Este salto de auga ten 970 metros e tanta altura provoca que a auga se difumine antes de tocar terra. Entre Estados Unidos e o Canadá atópase o lago Superior. Conta cunha superficie de 820.000 km² e é o maior lago de auga doce. A súa superficie é maior que a da República Checa. O glaciar Lambert, na Antártida, é o máis grande do planeta. Este glaciar ten 100 km de ancho, 400 de longo e 2,5 de profundidade. É moi importante no estudio do cambio climático, pois afectan a todos os pequenos cambios que experimentamos. Sen embargo, debido ás duras condicións climatolóxicas, o seu estudo realízase por medio de teledetección. Tamén na Antártida atópase a Baía da Cumberland, considerado o lugar máis ventoso do mundo. Os refachos de vento superan os 240 km/h de forma regular. O lugar máis chuvioso é Chocó, en Colombia. Atópase na zona das selvas do Dairén e de varias concas de ríos e ten un clima intertropical chuvioso, o que provoque que se alcancen os 9.000 litros por metro cadrado nun ano. O Salar do Uyuni, en Bolivia, é a maior superficie plana do planeta. Conta con 12.000 km² e atópase a 3.650 metros de altura sobre o nivel do mar. Ali atópase o 90% do litio do planeta. As profundidades mariñas son unhas completas descoñecidas para os humanos. O punto baixo mar máis profundo, coñecido polos humanos, é a Fosa das Marianas. Ten 10.911 metros baixo o mar no seu punto máis profundo e unha anchura de 70 km. Coñecías estes lugares? Dímolo nos comentarios e lembra suscribirte e seguirnos nas nosas redes sociais.